Centreime en que o que había que levar ás aulas era o que se ven coñecendo como a música trad, a música tradicional mesturada con música electrónica, ou novos estilos, estilos máis urbanos como o requetón, ou non sei, outros que conectase coas propias xeracións actuais. É dicir, unha cousa que eu creo que tiven claro despois de pasar por esta unidade foi unha cousa que me gusta a min, que me gusta a música galega, que me gusta escoitar de todo, e outra cousa é o que lle gusta ao propio alumnado. Eu, por exemplo, sou moi fan de Ana Quiro, pero cando puxen na clase, claro, risas foron moitas. Entón, hai para mí unha liña fina, unha liña moi fina que marca a diferencia entre unha actividade que pode funcionar sempre cando saibamos a que público vai dirixido e como motivalo. Ben, isto levoume a que na actualidade desenvolva un proxecto interdisciplinar de centro. Reflexionando un pouco sobre como seguir traballando a música na aula, decateime de que moitas veces a empregamos como unha excusa. Quedan 5 minutos, pois poñemos unha canción. Pois hoxe pasaronme esta e ímola poñer, pero non reflexionamos sobre ela. Entón xuntei a un grupiño de xente, elaboramos un proxecto que tomamos o nome da canción daqui da Ría, con moitísimos colaboradores, Un Pobo de Artistas, e así lle chamamos. A final de curso esperemos sacar os resultados e todas as actividades que fomos facendo. Quen intervén nese proxecto que estamos a desenvolver na actualidade? Pois fixadevos, 4 departamentos. Estamos o Departamento de Galego, o Departamento de Música, que son os obvios, pero tamén está o Departamento de Educación Plástica e Visual e o Departamento de Educación Física. Xunto con eles sumáronse 3 equipos, que son o equipo de dinamización da lingua galega, a biblioteca e o equipo de polos creativos, porque son os que nos noso centro se encargan de levar a radio escolar, pois con dous que estamos a facer. Ben, cando algo por setembro nos xuntamos para empezar a traballar todo isto, fixemos primeiro unha selección de cancións e dixemos, ben, como as podemos traballar? Eu son o de galego e dixemos, bueno, pois nada, supoño que terei que tirar polos bloques, estes famosos bloques do currículo, os 5 bloques de ler, escoitar, escribir e ler, o funcionamento da lingua, sociolingüística e literatura. Pero volví a pensar que isto quedaba frouxo, é dicir, que sentido ten que poña unha canción eu se só quero traballar o pronome? Que sentido ten que queira poñer unha canción para traballar sociolingüística? Que é importante? O conxunto, o envoltorio. Agora íbamos a enfrontar a algo novo, e que íamos propoñer música ao alumnado, pero música que moi probablemente eles non coñecían. É música que non está na radio, que non está en plataformas virais, como pode ser o TikTok ou o Instagram, pero que sí que queríamos chegarnos a elas. Entón, aquí houve que facer piña, houve que facer equipo, e entre todos traballar. Que buscábamos? Ou que buscamos? Referentes. Ben, pois pouco a pouco fomos dando coa tecla e diversificando o traballo. Por exemplo, as de educación, as de plástica, as profes de plástica, encárganse de analizar a imaxe de cada canción que traballamos, porque traballamos sempre as mesmas cancións nas mesmas áreas, de tal maneira que facemos algo interdisciplinar e algo completo para todos. Eles traballan a imaxe. En música, encárgase de analizar a composición, o estilo, os instrumentos que empregan, as bases. Nos empregamos, utilizamos, ou mellor dito, afondamos na lingua, no debate sociolingüístico, e as de educación física poñen en práctica bailando, que é do que se trata. Ben, pois traemos por aquí algunha actividade e vou vos contando un poquinho sobre elas. A primeira que vos traio é, supoño que se fixestes as probas de diagnóstico esta semana de segundo da ESO, algo vos fará traballar o léxico cunha audición. Nesta é unha canción de Fuxan os Ventos, a de Sementeira, que empregamos para comentar quen foi este grupo, a analizar a súa trayectoria.
Ben, pero fixémoslo nunha versión electro, vale? Que eles mesmos, dende a área de música, eles mesmos se encargaron de modificar, vale? Entón, primeiro traballaron con música, coa profesora de música, analizaron a canción, viron como poder meterlle unha base nova e a partir de aí modificárona. Nos que fixemos en lingua, ben, traballar o léxico, unha actividade bastante simple, pero que foi bastante eficaz. Isto facémolo en primeiro da ESO, actividades deste tipo, porque nos decatamos de que non teñen un nivel axeitado en galego. Bueno, eu traballo en Vigo, nunha zona urbana, onde podemos decir que de 789 alumnos que ten o centro, só 3 son galegofalantes. Entón, estamos atopando con que, por exemplo, non saben o que é unha palabra como outeiro. E atopámonos tamén con moitísimos prexuizos e unha negatividade total ante a nosa materia. Entón, houve que darlle a volta. Os primeiros da ESO deste curso foron bastante conflictivos e estamos aí, traballando coa música e co movimento. Solicitamos, unha vez que comezou o curso, digolo como idea, coincidíanos ben as profes de galego e as profes de educación física facer clase conxunta. De tal xeito que unha vez ao mes, máis ou menos, non é sempre, xúntanse para, unha vez que traballaron as cancións, que xa viron todo, poñela posta en escena, por decirlo de algún xeito, non? Ese baile que tiveron que aprender durante as sesións de educación física. Podemos facer o mesmo, pois, traballando a ortografía, xa digo, as actividades que propoño son bastante convencionais, pero simplemente as metemos con un pouquiño de música. A primeira, neste caso, é unha canción de Boianca Costova, Muñeira do Interior, que nos serviu para traballar o que é a muiñeira. Esta actividade complementámola depois de... hai varias actividades coa muiñeira. Neste caso, o que é a área de lingua, tocáballe traballar a ortografía, e dende a área de música traballar a composición, e dende a área de educación física traballaron un obradoiro de muiñeira, vale? Veu un grupo de Vigo que leva Artur Puga e viñeron ali a darnos varias sesións para ensinarles a bailar. O segundo que teño por aquí é unha canción de Berto, de cando todavía era un Berto con V, que é Revolando por ti. Ben, que intentamos con isto? Traballar un pouco a linguaxe máis informal, as novas maneiras de comunicarnos, non? Porque todo o que vimos a toda hora eran composicións un pouco máis clásicas, a muñeira ten unha estrutura moi determinada e a canción anterior, por exemplo, é un clásico. Entón, imos alternando, de tal maneira que lle metemos música de outros anos, pero modificada, pero con temas máis actuais que si van entrando neles. Non todos, pero si vai habendo un certo gustiño pola nova música galega. Ben, pasamos o mesmo coa colocación do pronome. Como vedes, son actividades todas de funcionamento da lingua. Neste caso é unha canción de Aerolíneas Federales. O Xabarín Club é unha gran fonte de recursos para traballar na aula, pero o que vos quería contar é, fixemos o mesmo en terceiro e tamén en cuarto da ESO, porque moito destes contidos traballanse en todos os cursos. E a experiencia foi totalmente negativa. Neste caso traballamos unha canción de Tanxugueiras, que a priori se lle preguntas, empezamos así o curso, que grupos de música coñecedes? Tanxugueiras, e dai non nos sacades. É certo que se que tivemos algún alumno que nos sorprendeu e nos dixo, a saber 10. Bueno, pois moi ben. Por ti, a ti teremos en conta, non? Pero son moi escasos, non? Entón, fora de Tanxugueiras non nos sacábamos. Ben, como xa sabían que sempre en todas as unidades traballamos unha canción a semana, podemos decir que en terceiro da ESO os resultados están sendo bastante negativos. Por qué? Porque non lles fai gracia. Supoño que é un pouco pola idade, un pouco polo que sexa. Entón, o que nos estamos planteando é traballar música na aula, sí. Traballar música na aula con todos os grupos? Pois, quizáis hai que coñecer o alumnado, o nivel, e enfocar ben as actividades. Sí que é certo que en primeiro e segundo de ESO están funcionando. Están funcionando un grupo, que depois vos conto un poquinho máis adiante, pero que ven sendo nas materias, sobre todo na miña, que é o clase en terceiro e en cuarto, a dos grupos
traballar o que ven sendo o funcionamento da lingua na clase con cancións non funciona. É como quen che pide subliña cal é o suxeito nesta oración. Si nos funcionou ben en cuarto para traballar a fonética. Busquei varias cancións, neste caso, por exemplo, unha de Isabela Romil, Despedida, que lle gustaba a eles, que a coñecían, parece ser, do concurso de Operación Triunfo, sempre tirando de referentes que eles coñecen e que lles poden ser útiles para chamarlles a atención e fixarse no contido. E, bueno, pois co apartado de fonética sí que resultou un pouquiño mellor todo isto. Co que sí que funciona moi ben, con sociolingüística. Aquí sí que dá moito xogo. Por exemplo, agora estamos na actualidade renovando o proxecto lingüístico de centro. Entón, para analizar o perfil lingüístico dos alumnos, decidimos empregar unha canción para analizar cantos presuizos tiñan sobre o noso propio idioma, que vos podo asegurar que eran todos, prácticamente, non? Bueno, podría poñela, pero sigo. Coñecedes a canción de Olle Gallego? Sí, eu creo que foi bastante viral hai uns cantos anos. E o que fixemos foi darlles un paraugas de cartulina e unhas gotiñas que fixeron na materia de debuxo. Unha vez que tiñan o paraugas, mandámoslo invertir, darlle a volta, e cada gotiña era un prexuizo que ian anotando dentro da gota de auga. Tratábase de esquivar a maior cantidade de gotas que non coubesen no paraugas, pero, como vos dixen antes, case todos, todas as expresións que aparecen aquí dentro da canción e que falan sobre prexuizos, eles tiñanos. Isto levamos a determinar o perfil lingüístico con unha actividade moi sinxela, a través de unha actividade que fixo todo o centro, porque fixémola en todos os cursos, e que nos serviu para cuantificar a cantidade de, neste caso, prexuizos que tiñan cada alumno. Para máis actividades de lingua, para os préstamos lingüísticos, por exemplo, a canción de Esmegma do grupo de Vacas, ven moi ben, que servenos para traballar tanto os préstamos de orixe oculta como os préstamos de outras linguas que aparecen aí. E, ademais, é unha cousa que lles pode chamar a atención. É certo que esta canción non se lle puxo de primeiro da ESO, hai que tamén axeitar, falamos neste caso con cuarto da ESO e tamén a empregamos en primeiro de bacharelato. É algo que sí que lles chama bastante a atención cando reparamos en todo isto é as colaboracións. Eles que son de sacarse fotos e de etiquetar a grupos, pois sempre lles dicimos, coñecedes ou estades coñecendo música en galego, de todos os grupos que vos podades imaginar, ímolos traballando. Grupos de outras linguas, entón, claro, aí xa quedan aí un pouquiño pillados. Entón, o que lle puxemos foi esta canción, que a min gustaba moito, que é das Fillas de Casandra. As Fillas de Casandra, en Vigo, está perdadme polo coloquialismo, pero está petando, como en toda Galicia, e das a casualidade de que María, unha das integrantes, vive cerca do centro e ven a cotío por ali. E iso, depois vos conto, axúdanos bastante. Esta canción, que é a que sacaron con CETAC hai pouco, serviunos para traballar, por exemplo, o éuskaro, é dicir, o mítico tema que aparece en todos os libros, as linguas a diversidade lingüística da Península Ibérica, pois nos traballámoslo con música. Tamén estamos traballando cos de segundo de bacharelato, co novo tema que entra en selectividade, que é este, pois os exemplos que teñen e os exemplos de como traballaron, pois están aí. Entón, dende Z, que crean esta colaboración, a Senra, pasando por Rub Lorenzo, é dicir, grupos de música que teñen cancións con grupos galegos. Raiden, que o coñecen bastante, e podemos decir que sí que está funcionando. A estética deste videoclip, se o vedes,
é moi curiosa, non? Mestura a vestimenta tradicional galega, que empregan as fillas de Casandra ou as tanxoeiras, coa vestimenta vasca. Entón, o choque cultural é bastante potente para o alumnado, non? É dicir, decatarse de que o folclore non é só algo propio noso, algo que decatar que eles teñen moi de nacionalistas, estes prexuizos que poden ter, que teñen todos eles, non? Que fomos decatándonos, senón que están presentes en toda a comunidade. Pasa o mesmo co portugués, vale? Cando traballamos o tema do portugués, eles pensan que iso non existe, facer música en portugués non, vamos, iso que é? Pero claro, poslle despois os 3:30, poslle a Marisa, ou poslle ou calquera grupo que está soando na radio portuguesa na actualidade, e claro, xo se enganchas. Vale. Que facemos nós? Ben, como estamos ben situados, Vigo está cerca, hai cuestión de un mes ou dous, os rapaces de segundo da ESO foron ver un concerto en Valença, un concerto de músicos da fronteira, grupos amateurs, pero experiencias que a eles lles valen para obter ese choque, aprender novas realidades, non? Que é do que se trata. O que intentamos facer é, o que vos intento, que vos quero contar, traballamos a música de maneira inmersiva, non como algo puntual, non? É dicir, eu creo que non ten ningún efecto empregar unha canción, como me fixeron a mí moitas veces nas materias de inglés, para traballar calquera cousa destas que acabamos de ver agora. O funcionamento da lingua é maravilloso e hai que coñecelo, pero creo que nós, os profes de galego, somos algo máis que meros ensinantes da norma, non? Que iso deixámoslo para os de castelán, que para o que normalmente é o que les a imaxe que se ten deles. Nós debemos, do meu punto de vista, debemos ser axentes dinamizadores, non? Axentes que transmitamos coñecemento, que transmitamos valores, pero tamén que ensinemos referentes. E iso hai que facelo na aula. Pero referentes que a eles se lles achegan. Claro, a min gustaba moito escoitar a SES, pero igual a eles lles queda un poquinho xa lonxe. Eso que SES é unha cantante que está aí, pero nun rapaz de primeiro da ESO esa música non lle entra. Algo que me chama bastante a atención, ou que ata agora non sei se pasan nos vosos centros, pero moitos dos que eu pasei, os de galego, somos os de fiestas e banquetes, non? Os de, bueno, os que montan o sarao, que montan o festival de Entroido, os que montan o festival de Nadal, as panxoliñas, etcétera, etcétera. Ben, é importante facer ese tipo de actos no centro, é importante dinamizalos, é importante que se leven a cabo, porque son experiencias, repito a palabra, que eu creo que é iso, son experiencias que ao alumnado lles vale para ter un proceso de aprendizaxe amable e que leven un bo recordo. Pero creo que ese non é o noso obxectivo. O noso obxectivo é ensinarlles cultura, non? Transmitirlles cultura. Entón, a miña proposta é que cada vez que empreguemos unha canción, non? Que vayamos máis aló. Penso eu, por exemplo, eu son de Xinzo, o Entroido. Claro, se ensino Entroido, que ensina as 3 máscaras do triángulo ourensán e quedámonos niso. Ou conto yo que é o oso de Salceda de Caselas e demais. Non, eu creo que o que hai que enseñar son experiencias. A mí, por exemplo, este curso serviu moito a canción do Mondra, a de Beixos de Licor Café, a Beixos de Leca. Claro, a tarde anterior a preparar a clase dixen como lle explico eu ao alumnado de cuarto o que é o licor café e o que se fai no Entroido co licor café. Pero claro, a sorpresa é que inocentes son cando eles xa van máis que servidos, non? Entón, puxen a canción, que non sei se a coñecedes, vou poñer un poquinho de fondo. E traballamos o Entroido, cousa que me sorprende, non? Alumnado de cuarto da ESO, de 16 anos, xa non sei cantos anos viron o Entroido ano tras ano, e cando eu lles contei que eu era de Xinzo, como vivía, nin idea. Non sabía nin o que era unha pantalla. E digo, algo estamos facendo mal.
se ano tras ano lle contamos o que é o peliqueiro, o cigarrón, a pantalla, o oso e demais. Ben, que fixemos? Pois nada, a partir da canción de Montra montamos un espectáculo de máscaras. O desfile de Entroido, analizamos toda a canción, vale? Que fala do Triángulo Ourensán, e despois durante o desfile de Entroido coa profesora de plástica, previamente coa profesora de plástica, elaboraron as máscaras, elaboraron os traxes con material reciclado, e niso consistiu o noso Entroido. Levamos a cabo un proceso de inmersión do que sería un Entroido. Fixémolo, nese momento, como depois tamén estaban as de educación física, recreamos o Oleiro de Xinzo, depois marcamos aí unhas olas e demais, e foi para o que nos serviu. Ben, algo que durante séculos na actualidade segue moi ligado é a literatura. Todos os profes sempre poñemos algunha versión de algún poema musicada, Subamonde ou compañía. Está ben, dende o meu punto de vista, está ben facelo, está ben, pero creo que non é atractivo, volvemos ao de sempre. Creo que a música ten que servir para algo máis, non ten que ser unha excusa. Agora mesmo este ano de Luisa Villalta, aquí tedes un exemplo do Penélope, cantado por Gaudí, que podémoslo poñer, pero onde quero chegar é este. Se non o coñecedes, hai 2 semanas a Banda da Loba xa está sacando versións dos poemas de Luisa Villalta. Este é o primeiro que sacaron, creo que van sacar 3, se non me equivoco, que é Cruel Filosofía. Ben, pois levémolos ás aulas agora que toca o mes das letras, agora que xa está aí chegándose maio e empezaremos a traballar a figura. Levémolo, traballemos con eles, afondemos nesa poesía e, do meu punto de vista, non lle cheguemos un libro de poesía así cru, porque eu creo que iso que lles vai chocar. Pasou o ano de Xela Arias, creo que foi un ano ben atractivo, un ano emocionante no que varios grupos versionaron tamén a súa música, a fotografía estivo aí presente. Ben, pois busquemos algo, nós ainda non temos nada preparado para exactamente coas cancións, e que temos organizado un recital de poesía no que eles están preparando os poemas de Luisa Villalta, os maiores exactamente, os de cuarto da ESO e primeiro de bachelato, están preparando os poemas de Luisa Villalta acompañados a piano, entre a materia de galego e a de músico, que vos digo antes, traballo interdisciplinar. Ben, e ata aquí un pouco o que ven sendo o traballo dos bloques da materia de lingua e literatura galega, pero como vos dixen, isto non ten ningún sentido se non o traballamos dende todo o centro. Que quede illado na miña materia non serve de nada. Entón, agora, vou vos contar un poquinho que é o que estamos facendo no resto do centro para como traballamos de maneira interdisciplinar. Ben, estamos supoño que como a todos, desos polos creativos, non sei ben. Nós temos radio escolar, participamos, temos o material, e dende este curso decidimos facer 2 cambios. O primeiro foi nos timbres. O timbre de entrada e o timbre de saída, que pareceron a parvada, non soan. O que temos son cancións. Todos os días son unha canción diferente. Temos un grupiño encargado, que é o grupo de radio, encargado de preparar e de programar as entradas e as saídas coas cancións que eles queren. Eso sí, en galego. É a única condición que lles poñemos. Poden ser de calquera, aí é libre o que eles decidan, son eles os que se encargan. Nos entramos ás 9, entón ás 8:55 todos os días soa unha ou 2 cancións, temos 5 minutos de marxe, e no momento en que acaba a música teñen que estar nas clases. Pasa o mesmo para a saída. A idea é que para o curso que ven, porque leva moito traballo, ir acurtando cancións e facer cortes de 30 segundos, e que todos os timbres, por lo menos imos probar, a ver que tal funciona, que todos os timbres xa non son ese ruidoso pi que sona en todos os centros, senón que soa un chisquiño dunha canción. Algo que non funciona moi ben, como temos o programa de radio, facemos os podcasts, todas estas cousiñas está moi ben, nós temos un programa estilo Los 40 Principales. Fixademos.
Todas as semanas temos unha lista que poñemos no taboleiro da sala de polos creativos, onde poden ir votando de luns a xoves cal é a súa canción favorita da semana. Poden tamén facer, se queren, achegas novas, o que venían sendo as entradas novas, non? A final da xornada dos xoves, o equipo encargado da radio elabora a lista semanal e nos recreos dos venres, nós temos 2 recreos no noso instituto, nos recreos dos venres desvelamos cal é a orde destas cancións. Temos o locutor, entón no primeiro recreo soan da 10 a 6 e no segundo recreo da 5 a 1. Esta semana esta é a lista que quedou. Leva, creo que 2 semanas a canción de Morena no máis alto, non? Hai outras que levan bastante tempo, como a de Belén, a de Bayuca, leva aí bastante. E ben, imos ir propoñendo tamén. É un traballo que facemos os profes tamén, é dicir, as entradas novas, como eles moitas veces non coñecen tanta música, ímolas anotándonos, non? Bueno, pues, depois suxerimos ya, se les escoitan e van votando para ver cal é a súa canción favorita. Pode parecer unha parvada, pero podemos asegurar que hai piques polas cancións. É certo que, repítome, nos primeiros grupos, vale, nos grupos máis baixos, nos grupos máis altos dan outras cousas, normalmente. O bacharelato, por exemplo, non conseguimos que participen disto, nin que nos fagan achegas, nin nada. De feito, algún de segundo bacharelato sempre nos di, ben podíades quitar a música, que ao final é ruido, non? Para mí non é, todo o contrario, estamos aí creo que facendo un bo labor, porque veño xusto agora dunha excursión de final de curso e podemos decir que a música esta estrondosa que puñan no autobús chegaron a poñer cancións daqui da listaxe, das que foron soando ao longo do instituto. Son poucas, pero é bastante, vale? Que é menos que nada que cando comezamos. Outro equipo que está aquí dentro do como traballar a música dentro das aulas e que nos axuda, que nos bota unha man é o equipo de igualdade. Temos un grupo de igualdade, 2 exactamente, un que se chama de igualdade e outro equipo de LGTBIQ+, e este ano centrámonos en coñecer novas sexualidades, non? É dicir, novas maneiras de entender a sexualidade, e decatámonos de que, sí, cando nas primeiras xuntanzas que tiveron, que apenas tiñan referentes, non? Que en galego, sí que tiñan a Miley Cyrus, a todos estes americanos, pero galego ningún. Ben, centrámonos, estamos traballando con 3, que son o Ravelo, Amoevo e Hidden, 3 rapaces novos, que representan un pouco o que intentamos transmitir dentro do equipo de igualdade. O Ravelo, se non o coñecedes, é un rapaz que non... bueno, nunca sei explicarlo moi ben porque me gustan estas cousas, pero afirma que non ten xénero, vale? Entón, a veces ten o tratamento de home, a veces tratamento de muller. Diso tratan as súas cancións. Legión, por exemplo, que está aí na lista desta semana, trata diso, sobre como as mulleres están empoderadas, non? Porque nese momento sí que se sente unha muller. Pero ten outras que tratan sobre outro. Hidden, que esta rapaciña que vedes aí na esquina esquerda, é unha rapaza da Coruña que fai música en galego e en inglés. A toda agora sempre era algo que eles chocou moito. Vale, sí, hai colaboracións, non? As que vimos antes, con vascos, con éuscaros, perdón, con cataláns, con xente que canta en castelán, pero cando lles ensinamos a Hidden, dixeron, claro, o inglés tamén estaba. Pois sí. Ben, como vedes, é unha rapaza alternativa, non? Que non ten un aspecto común e fala nas súas cancións sobre esa liberdade que ten. E quizás para min a sorpresa máis grande foi Amoevo. Amoevo é un cantante que acaba de emerxer, ten 4 singles no mercado, 4 cancións. É un rapaz de Coruña e, como vedes, ten un corpo
normativísimo, está musculado. As súas cancións son de requetón, o requetón deste estilo Maluma e demais, vale? Que falan sobre os mesmos temas. Onde está a novidade? En que el, que se declara heterosexual, amosa unha heterosexualidade frágil, e por iso nos interesaba leválo ao grupo de igualdade. Todos eles a pasaron polo instituto, e iso tamén, queiras que non, é un aliciente máis durante este proceso. O que procuramos sempre, e agora tamén está o equipo de dinamización, é que todas as persoas, o que podemos dentro das nosas posibilidades, sabemos cales son os presupostos dos centros, sabemos que non é doado sempre levar a este tipo de artistas aos institutos, pero intentámoslo. O ano pasado, por exemplo, que tedes por aí, demos un concerto final con o Mondra e con María, unha das fillas de Casandra. Podes dicir que, claro, foi un exitazo. Este ano empezamos en Nadal, polo 8M, tivemos a cinta adhesiva, a Silvia, e para finalizar o curso xa temos acordado con Lontreira, que tamén están agora mesmo no top de música en galego. De novo punto de vista, quizáis é o máis interesante de todas estas experiencias que estamos tendo na clase, é dicir, levarlles os artistas ao instituto, darlles un concerto ali, é brutal. Claro, cando lles comento, ou cando lles comentamos dende os equipos que agora mesmo os festivais están cheos de grupos emerxentes galegos que enchen prazas, hai que entender que moitos deles non van a esas cousas, e que lles queda fora, pero como eles din, se montamos unha rave, un concerto no propio instituto, se baixan uns 500, 700 alumnos que teñamos no patio, pois a cousa cambia. Podemos dicir que, por exemplo, cando viñeron o Mondra e María das fillas, empezamos cun coloquio, porque tampouco é todo festa, empezamos cun coloquio falando sobre a situación da música galega, como eles se foron abrindo paso pouco a pouco, como sí que eles ven que esa onda que crearon as tanxugueiras, eles están se aproveitando delas, como están, grazas a abrir portas, eles hoxe están enchendo salas, e conseguimos que conectaran, facendo preguntas, cousa que tamén é bastante complexo. Podo asegurar que o concerto acabou con cadeiras rotas, porque choveunos ese día, era no patio, e tivemos que meter dentro do salón de actos, dando todo. Estivo moi ben. Ben, temos ainda 10 minutiños, non? Bueno, deixamos un pouco, por se queren preguntar. Sí, vale. Eu quería propoñervos agora unha cousiña, así en 5 minutiños o facemos. Eu fomos poñendo por aquí, teño máis cancións, tampouco vos quero aburrir aquí. Sí que me gustaría que tiveramos un momento de intercambio. Se nos vosos centros se fai algo semellante, se considerades que isto é unha parvada e que non vale para nada, que, non sei, saber cal é a vosa opinión, e depois facer unha pequena actividade que podemos facer entre todos, que é ampliar a listaxe que aquí vos dei. Vou vos dar agora un par de recursos, pero antes de velos, a ver un pouco por onde nos movemos. Entón, se queredes xuntámonos, non sei como estades, entre 2 e 3, entre 2 e 3 persoas, e que propoñades dúas cancións. Unha para traballar algún aspecto de algún dos bloques da materia de lingua e literatura galega, e outra que propoñades como unha actividade que faríades de centro, é dicir, que sexa algo de maneira interdisciplinar. Dous 3 minutiños para pensar, compartímolo entre todos, a ver que se nos ocorre, mentras poño algo por aquí, e depois facemos o intercambio, e a poña de Morena. Siempre ha habido una excelencia.
Por? Ir al clase, ir aos centros a explicar isto. Pois eu encantado, porque estuda dirección ata aquí. Pero ti sabes como le vou montar todo isto? Non sei se estás de acordo comigo, todo son na lingua, e digo son meus colegas, porque agora estou liberado. Tío, menos pronomes. Eu detesto dar mira. No, digo pronomes como menos. No, é dicir, o que detesto é dicir, non temos que centrarnos niso, temos que dinamizar de outro xeito. O que temos é que conseguir falar. Eso está, non somos, por iso dixen, os de lingua castelán que preparan. Fillo, eu son de Carlos, estou na área de Vigo, joder, e foi tan triste que o chamaron fixo dúas negalpeiros porque era o único que falaba galego. É moi triste. Eu creo que o que temos, creo que a materia de galego ten que reconducirse por este camiño. Sí, que los de castellano dan esto, ¿no? Y ya lo dan ellos todo y non necesitamos iso, no meu punto de vista non necesitamos iso. Necesitamos que a xente me colla. Eu tiña, non sei, pois foi difícil, cando entrei no centro e propuxen isto. Foi jodido, Sumar os compañeiros, agora todos queren poñer cancións, agora que unha vez todo funciona, é encantado, pero ao principio foi... E eso que todo o centro ni tan... No, ni tan, por eso digo, ni tan mal. No centro, o que a nivel compañeros foi... Sí. Pero moi ben. Agora mesmo está funcionando, sobre todo nos 3 primeiros cursos da ESO, maiores é máis difícil acceder a eles. Non sabía que a día lle gustaran os Corona Boys. Sí, aí rebuscando. Sabes, miña nai coñecía o mogollón, A don Pablo. E máis a Celso Emilio, traballou para el 5 ou 6 anos. Carai. Vemos isto? Tedes por aí, ocorreusevos algo? Algo hai. Veña, así ampliamos todos. Porque depois é difícil, depois levar cancións. Claro, non todas pasan o filtro. Porque eu entendo que traballamos nun centro educativo, non? Hai moitas cancións que custa. Se escoitades esta das fillas de Casandra, eu só puxen un anaquiño na clase, porque creo que non é apta para poñer totalmente esta que teñen con ZAC. Veña, deixo vos a vos. Que tedes por aí? Pois nós... Ai, perdón. Nós pensamos que quizás estaba ben para traballar, un pouco a tradición galega e tamén ao mesmo tempo fomentar o traballo en equipo, a canción de terra de daqui da ría, non? Porque camiñar é facer camiño. Historias dunha terra, cun que se levar, que interpreten un pouquiño, bueno, pois iso, a tradición, hai un pouco da historia da terra e ao mesmo tempo, pois iso, que traballen xuntos, que ao final é o que queremos. E despois para algo de galego, propiamente da materia, hai unha canción de Terbutalina, que é un grupo de muros, que di Antonte 20, eran as 8:20. Está moi ben para traballar a colocación do pronome, por exemplo. Eso, pois moi ben. Pois que se nos daba así. Pois moi ben. Pois genial, a Terbutalina. Pasa que eso. Que tal, Iago? Bien, entonces buscamos la favorita De Rapans. para diversas da norma. En canto a dialectalismos, o cheísmo, despois temos cristianismos, que habría que analizar. Gustalles moito, Nós usamos moitos de Rapans. Rapans en todo. Sí. De feito, era o concerto que íamos ter a final de curso, pero cancelárnoslo porque están a topísimo de datas. Foi unha... Pois Moi ben. te enganches, e todas as pide. Agora pide, non? Agora pide. Gustalles tamén Ortiga, e hai un pouco hortera, pero tamén lles gusta. É grande armo, bueno, estou aquí. Perdón? Ortiga, sí, Ortiga, Grande Amor, tamén lles gusta moito. Que máis tedes por aí? Nos por aquí comentamos que, bueno, no centro do que esteamos, poñer uns planos dialectais totalmente dun bloque contrario, o oposto. E despois, en ocorreuseme, vendo o videoclips de Ravelo, que planos o ano pasado, teñen unha estética peculiar, porque teñen, de repente, moitísima innovación con elementos de vestimenta tradicional galega. Entón, pode ser interesante para abordar desde a interdisciplinaridade.
con as artes plásticas, con así, bueno, Con plástica, todo o departamento de plástica é unha maravilla. sí, é xusto, había moi chocante, moi ecléctico co tipo de elementos que ponían, parece moi interesante. Moi ben. Mais... Mala Herba de familia Camaño. A familia Camaño tamén, moi... Pilla ao lado. Gústame moito esa canción. E para que? Para que sería? Eso ainda non falamos. Buscamos as cancións, como estábamos teóricamente próximos, estábamos, ahora xa non. A familia Camaño, desde que te creo, nos collía no triángulo aí, o lunado aí. Pero familia Camaño, bueno, de familia Camaño Mala Herba, pois algo de historia, Algo de historia. traballar por aí. Ellos, que te veo tamén vinculado con plástica, e xa o temos feito para traballar todos os murais que hai en Ordes, en Carballo, que son dúas zonas que a esa alumnada me quedan. Que queda moi cerca, moi ben. Sabes ti? A ver, aparte que somos compañeros, somos amigos, moitos anos estamos falando aquí, somos un montón de anos, usamos moita música, quizás non tan, como que si tan elaborada, non? Pero, por exemplo, eu aquí sinto un pouco maior de repente, pero MTR, a mí seguen funcionando. Pois se seguen, adiante. Que malo que se separaran. Claro, pasan 2 anos, pero sí que é certo que, por exemplo, son da zona de Fene, hai unha canción que de Pólvora e Tormenta, que está, bueno, que hai un videoclip no que aparte todo ríos, estaleiros, non? E sentirse identificados, ver, gustoules moito, ao mesmo tempo coa colaboración con unha rapeira de unha rapaza de Vigo que Sí, ai, non me lembro agora do nome, pero... Sí, exacto, ela. Este ano que estou traballando en Mos, tamén, pues, para achegar e ver que teñen xente, non? Alrededor segue funcionando, logo David tamén ten moitas ideas. Eu normalmente, cando escollo poesía, escollo algo que estea musicado. Ahora, por exemplo, estou con Al Lado, entón, la canción, pois tamén hablemos do tempo dos Sputniks, que nos gusta. Normalmente sempre busco poemas que estean musicados e poño eso. Iso funciona moito, creo que... Tamén bastante o modelo de persoa, traballo bastante. Por exemplo, esta semana puxenlles a Lielas, porque coñecen a Luis Tosar, entón ven a Luis Tosar cantando en galego, e, bueno, pois chamalles a atención, onde que non sei se é unha música que tal, pero mira, este que está... Claro, o importante é conectar, é dicir, hai un referente. Luis Tosar... Por exemplo, pois, David Castellano, que saiu o vídeo do iWatch, de tal, e saia Bayuca, pois con iso alucina, por exemplo, pois hai esos formatos e tal. Claro, temos de todo, a verdade que... Que hai unha canción, ademais, Sí. por si alguén... Claro, isto vai ser un momentiño. Que a mí funciona moi ben para traballar, non? Eu a lingua utilizo como intento chantaxear, intento levar o meu terreo, como me gusta tanta música desde sempre, para que les guste o galego, para que, porque nós non hai ningún, si fóramos de 3 galegofalantes, aquí creo que temos 2 que xa non nos falan, empezaron o curso, para no galego xa non nos falan. Entón, coa música sí que conseguimos para ellos. E hai unha canción de Guadi Galego, bueno, aparte, por exemplo, para traballar as distintas linguas da península, as outras linguas de inmersión, non? Sí. Está moi ben, pero unha canción de Guadi que Zopos, que mestura un poema de Antía Otero, fermosísimo, e que funciona moi ben na clase para traballar a relación entre a literatura e a música, non? Levaros a poesía, que é tan complicado. Que é tan complicado. Ben, pois, bueno, creo que temos de todo. Seguro que seguramente hai algo máis, pero... Podríamos comentar unha... Sí. Que sempre anda de interina, entón non mellor non tiña logo ese retorno do alumnado, pero na miña vila xa se facía antes de que estivese, obviamente, o Día da Poesía na Praza da Vila. Entón, como hai alumnado dos 2 IES e tamén das primarias, pois, sobre todo, o alumnado de primaria é unha cousa que case nunca fan, xuntarse con outros que son maiores, e a verdade é que non ten moito retorno nese aspecto porque dixeron que somos os maiores e que vimos que, a ver, recitan, fan performance, o que distinta, o momento de preparación, toda esa preparación previa, e tamén ven algún grupo, quero dicir que non comentaba como unha actividade en concreto, pero mellor tamén a actividade como outros temas.
Sí, eso está moi ben. En sitios pequenos seguro que se pode facer. Eu pudera facer, debido ao mellor... Eu cando traballo en Burela... O profesorado agora estamos un pouco desubicados, porque non entramos aquí, quer dizer, en algúns casos, en este caso sí que notei moito retorno, sobre todo os máis pequenos. O de poder estar cos maiores e partillar aí unha actividade que normalmente están como os compartimentos tan estancos, non sei como dicirte. Eu creo que por eso hai que participar en cosas como Correlingua, actividades así que... Pero este foi como algo diferente. Algo diferente, sí. Supoño que iso se pode facer máis nas vilas, en sitios pequenos no que é máis doado, non? Estou pensando en Vigo é máis complexo, o único que atopei, eu que sempre traballei no mundo, en centros urbanos, os Correlinguas funcionan moi ben, e iso ten toda a pinta de que tamén é estupendo, non? Un pouco por ir rematando, sí. Sí, máis que nada por tempo, por min seguía aquí. Sí, que estamos... Por exemplo, tamén de cara a Sapienso, por exemplo, que potenciar o son do Japón con na cama para tratar a cuestión da situación da mocidade, do paro, pois tamén pode estar moi ben. Ou, por exemplo, para darles ideas de cara a fin de poemas, porque sempre, cando les pides normalmente pensan en ideas tradicionais, pois pode romper un pouco os moldes, poñerle a canción de Deixas, de Mercedes Peón, cando están con esa estética tan rompedora, non? Esas manos. Ou, por exemplo, para o léxico do medio ambiente, a profecía de Dios que te criou. Léxico é, bueno, é a ecoloxía, a nivel de ecoloxía tamén, que se conciencia como ese tema. Pero o Antroido, antes poñer tamén a de Filloa, de Tributalismo. Por exemplo, Filloa, e iso a mi gracia, estaba en el da cultura, sabe, tan xixera, e iso chama gracia. Vale, sí, por remato. Simplemente, o que quero traballar, ou os obxectivos, por decirlo de alguma maneira, son tres, non? É dicir, defender o idioma, máis que ensinar o idioma, é defender e transmitir ese amor polo idioma, non? Coñecemento, neste caso musical, pero sobre todo a mí o máis importante parece o terceiro, que é a busca de referentes. Se eles se senten identificados con alguén próximo que coñecen, si temos a sorte de poder levarles ao centro, os outros dous vanse dar, porque van unidos ao terceiro. E simplemente, por rematar, tedes aquí, hai moitos recursos na rede, eu utilizo moito estes tres. A lista de Spotify de Galician Fresh Tracks, que son cancións todas dentro do 2020 en diante, é dicir, cancións todas moi actuais, vaise actualizando todas as semanas. A páxina é a autora de Música Galegas Ilustradas, falade con Laura Romero, escribídelle porque é un amor de rapaza e vai vos aos centros a explicar o proxecto, que son todas as músicas que temos en galego que as foi ilustrando, vale? E a canal de YouTube GZ Música, que aí sobense moitos concertos, entrevistas a todos estes artistas que están hoxe en día no máis top. Por poñer tres, pero hai moitos máis, vale? Pois moitas grazas, seguir disfrutando da xornada.